E, por suposto, os símbolos que o definen: a arca, as tres chaves, os suíces honorarios, os tres guardiáns da arca, en fin, unha crónica visual para mellor conocer o querido Couto Misto. E tamén unha parte desa Galicia que vai esmorecendo, esa parte de Portugal que sempre nos sorprende polo ben que mantén e conserva o seu patrimonio. Lembro días de xiadas, con temperaturas de menos de 10 grados, a boa acollida dos veciños, pensar entre eles, as conversas con aquel Crego Novo, os homes de acordo, a Xosé de Rubiás, a Sergio de Meagos, a Cesario de Santiago. Penso que no libro Couto Misto, Unha República Esquecida, o diálogo do texto e as imaxes axudan a comprender mellor esta república que non queremos que se esqueza. É un libro do que estou moi orgulloso, pola colaboración cun escritor que admiro moito, Luis García Mañá, por recuperar unha parte da nosa historia e por reivindicar unha república, esa forma de Estado, a única que penso pódese calificar como democrática. O denomearme xuíz honorario nestes tempos que soportamos xuíces singulares vai implicar por a miña banda que intentarei ser un xuíz non singular. Este nomeamento, a miña persona, penso tamén que é importante para a fotografía. Estamos vivindo momentos de esplendor, momentos co vento a favor da fotografía. Aí está o homenaxe continuo que estamos facendo a José Suárez no Día das Artes Galegas. Aí están cantidad de fotógrafos galegos en estes momentos recibindo premios. Aí está o San Brais Lorenzo, aí está Óscar Corral, aí está Amado Robeso, aí está o brillante traballo de Outomuro, tamén Ourensán. É dicir, vivimos parafraseando 1000 primaveiras para a fotografía. En fin, gracias polo nomeamento, non me quero estender, e que viva a República do Couto Misto.